dentro Sì. Porque son cuitelos que non son cortadores. Portami questi. Son traballos meticulosos, pero feitos coas mans da experiencia, que saberán separar se se fan chuletas ou só bistecs, xa que vai o raxo coas chuletas e apretanse os xamóns para que non quede ningún sangue nas veas e evitar que poda perderse.
Na cachola aínda se agacha outro dos placeres do padal, que estarán xa prestos para comelos, os miolos. Tamén se principian a preparar os chourizos, picando a carne para este se para a chanfaina. Sempre, neste caso, mellor coa tradicional máquina dos chourizos. Son todos traballos para longo, xa que os chourizos seguiránse preparando remoendos durante 3 días e probarás a zorza
para que estea ben de sal e picante. Daquela xa se farán os chorizos e as chanfainas, poránse logo a secar na fumeira.